Había unha treboada oprimida nas costuras do momento, unha sinuosidade recatada substituída polo tacto da carne, esa seda dos pobres, ricos en desexar. O palleiro ardendo para nós e o espectáculo do lume en primeira fila, aquela necesidade de necesitarnos, esparto elá a semade. Cantas agullas atopamos entre as ervas secas e inmóviles, espectadoras. O furtivismo da luz abrasando táboas e pedras, e certas portas sempre abertas. Outros combates, ofensivos agás para nosoutros. Redundancia no rubor daquelas tardes de consolidarnos e erguernos. O silencio dos beizos era palabra nos ollos, segredos confesados en falar. Sabiámolo todo e ao mesmo tempo nada sabiamos, menos a vida, todo tiña arranxo.